Derrota contundente do Racing de Ferrol na súa visita a Lezama. Os verdebrancos acabaron goleados 4-1 ante o filial do Athletic de Bilbao. E iso que os departamentais adiantáronse no marcador no minuto 25. Boa xogada de Corredoira na banda dereita. O seu centro envelenado é rexeitado por Iago, pero Nano moi atento manda o balón ao fondo das redes. Pero tan só 3 minutos despois chegaría o empate dos locais. Tras este córner, no segundo pau e libre de marca, Iker Muniain facía o empate. Remate complicado e case sen ángulo do xogador bilbaíno. Antes do descanso producirías o segundo dos vizcaíños. Gran acción do habilidoso David, baixo do seu par, yo que marca Xavi Echevarría. Magnífica xogada de ataque que poñía en vantaxe os leóns. No segundo tempo, Racing de Ferrol volvería a caer nos mesmos erros. Por exemplo, o terceiro gol do Bilbao Athletic. Ninguén do Racing detén esta contra e ao final, golazo de Soguerón. Reparen no detalle co calcaño de Asier e como Soguerón fusila a Reguero. Apenas sin quedou o Racing a porta dos locais. O máis destacado, este lanzamento de Kamel Frouso e que chapa Iago. Do definitivo 4-1 noutra xogada balón parado. Aquí é Borda o que se leva por riba dos defensas para asinar o cuarto do Bilbao Athletic. Cada derrota o Racing de Ferrol perde unha gran oportunidade de tentar colocarse en postos de promoción de ascenso.